A Policía Nacional desaloxou o edificio Ocupa das Avesadas en Ribeira. O operativo, cun amplo despregamento das forzas de seguridade, desenvolveuse sen incidencias. Os 4 inquilinos que permanecían aínda no interior abandonaron o inmoble de xeito voluntario. Que tal, saúdos? Confírmase o peche definitivo do asilo de anciáns de Cambados. A Orde Relixiosa comunicoulle o Concello que será definitivo antes deste Nadal. O Concello, pola súa banda, di que esta é unha noticia moi triste para Cambados. O alcalde lamenta o peche deste asilo, malia as xestións feitas polo goberno local para evitalo. Samuel Lago carga contra a Xunta porque di era a que tiña que ter tomado medidas. A Deputación da Coruña contará o vindeiro exercicio cun orzamento de 240 millóns de euros. Destaca a aposta polo financiamento de obras e servizos nos concellos cun incremento do 72% no plan único. Reforzan tamén a súa aposta social con máis do 14% do gasto. A Centola volve reinar na lonxa do Grove. A apertura da veda veu marcada polos bons prezos, pero polas capturas escasas. Na primeira xornada capturáronse algo máis de 2.800 kilos, cantidade inferior ao do ano pasado. Pola contra, o kilo chegou a superar os 27 euros, case 2 euros máis que no último arranque. En Vilagarcía buscaron hoxe doantes de voz. A cidade é un dos 16 municipios que participan nesta curiosa iniciativa. Grazas á recollida de voces, lograrase que todo tipo de máquinas e dispositivos electrónicos poidan entender e falar a nosa lingua e que, polo tanto, todos nós poidamos empregar con total normalidade o galego en calquera ámbito tecnolóxico. A campaña está promovida pola Secretaría Xeral da Lingua da Xunta no marco do proxecto Nos. E por terceiro ano consecutivo, Outes volverá a poñer en marcha a súa ruta de tapas, unha proposta na que van participar 8 establecementos. Desenvolverase durante as últimas 2 fins de semana de novembro co obxectivo de dinamizar o sector hostaleiro. Pois con todo isto, arrancamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. A Policía Nacional desaloxou o edificio Ocupa das Avesadas en Ribeira. O operativo, que contou cun amplo despregamento das forzas de seguridade, desenvolveuse sen incidencias. Os 4 inquilinos que permanecían aínda no interior abandonaron o inmoble de xeito voluntario. Dende primeira hora da mañá, os veciños da rúa Xosé Ramón Barreiro de Ribeira asistiron con expectación ao desembarco de numerosos efectivos policiais para proceder ao desaloxo do bloque de vivendas que dende hai preto de 5 anos permanecía ocupado. Malia que o amplo despregamento de seguridade facía prever un desaloxo conflitivo, o certo é que se desenvolveu con total normalidade. Das preto de 20 persoas que adoitaban residir no inmoble, tan só permanecían no interior 4, que abandonaron voluntariamente o edificio tras ser requiridos pola policía. O operativo desenvolveuse con total normalidade. As persoas que ainda estaban dentro do edificio pois saíron polo seu propio pé, de maneira pacífica, e xa vedes, un amplo despregue policial para garantir que esa desocupación se producía da mellor maneira posible e con tranquilidade. A maior parte dos inquilinos xa foron desocupando as vivendas os días previos á data límite fixada polos xulgados. Un deles mesmo solicitou axuda ao Concello e xa foi realoxado. Desde que nosotros pusimos el operativo en marcha de servicios sociales en combinación con la Alcaldía y con la Concejalía de Seguridad, hubo un plazo de tiempo establecido, por las dependencias de servicios sociales se acercó una persona que en este momento está alojada. Ademais de veciños e algún que outro curioso, tamén seguiron con grande atención ao operativo os propietarios dos negocios desta rúa, que levaban 5 anos facendo fronte a situacións moi conflitivas. É un día para celebrar. Tardou moito, pero estas navidades facía 5 anos. Bueno, agora, por lo menos, ter a porta tranquilo, poder aparcar o coche, camiñar por aquí, que non se podía, os olores, o trapicheo, todo, as peleas que tiñan aquí diante, as amenazas a nós, bueno, era unha temporada que era hasta peligroso estar aquí. Cando estábamos, bueno, eran delincuentes bastante agresivos os que estaban, que ahora deben de estar presos, por eso hai así algo de paz,
pero aquí hubo verdadeiros animales. Y entre que te tiraban cosas, a ver, es que al final no había seguridad. La gente tenía muchísimo miedo, ahora por lo menos puedes salir tranquila. Y por fin esta zona, a ver, va a volver a ser lo que era al principio, porque yo tengo ahí mi negocio y yo cuando vine esto era una maravilla. E llevamos así ya aguantando 5 años. Tras o desaloxo procederase a limpeza do inmoble que se atopa en moi malas condicións e o seu tapiado para evitar futuras ocupacións. O que nos están comentando é que primeiro van a sellalo, van poñerlle tamén alarmas e unha vez xa se teña todo o edificio tapiado para que non poidan volver a ocupalo, procederán a esa limpeza tan necesaria porque o edificio está cheo de lixo por todas partes e incluso tamén hai zonas con anegamento de auga. Outra das novas do día está en Cambados, ali confírmase o peche definitivo do asilo de anciáns. A orde relixiosa comunicoulle o Concello que será antes do Nadal. As hermanitas dos anciáns desamparados convocaron este martes ás familias dos usuarios. O Concello pola súa banda di que esta é unha nova moi triste para a localidade. O alcalde lamenta o peche, malia as xestións feitas polo goberno local para evitalo. Samuel Lago carga contra a Xunta porque di era a que tiña que ter tomado medidas. Asegura que a indignación do Concello coa Conselleira de Política Social é absoluta. Lamentan que esa consellería non tivese a ben reunirse ni unha soa vez co alcalde Cambadés na procura dunha solución. O socialista lembrou que se teñen feito no último ano e medio ata 10 solicitudes para que se chegase a celebrar ese encontro coa conselleira Fabiola García. Lamenta o alcalde que a Xunta teña cero interese en salvar o asilo e asegurou que están castigando o pobo cambadés e os residentes e traballadores destas instalacións. Os usuarios serán recolocados noutra residencia da congregación. Os traballadores, entre tanto, van quedar na rúa. Samuel Lago di que tentará manter ese encontro coa conselleira sí ou sí, mesmo chegado o caso persoándose naqueles actos os que asista na nosa contorna. Outro dos grupos do goberno local, Somos Cambados, tamén responsabiliza a Xunta pola súa nula xestión neste asunto. Nun comunicado din que a inoperancia e o desprezo do goberno galego cara aos residentes e as familias queda claramente de manifesto. A Deputación da Coruña contará o vindeiro exercicio cun orzamento de 240 millóns de euros. Destaca a aposta polo financiamento de obras e servizos nos concellos cun investimento do 72% do Plan Único. A Deputación da Coruña contará en 2025 co orzamento máis alto da súa historia. Dos 240 millóns e medio de euros, case a metade destinarase a investimentos nos concellos a través do Plan Único e do anticipo das liñas de subvencións. Fronte a esta aposta por axudar aos municipios a manter uns servizos públicos de calidade, dende a Deputación criticaron o escaso financiamento que destina a Xunta a este fin, a pesar de contar cun orzamento moito maior. Estamos falando dunha administración que vai a aprobar 240 millóns de orzamento e que vai a financiar directamente aos concellos. Desde eses 240 millóns, 105 millóns. Mentras que a outra administración vai a aprobar un orzamento seguramente como mínimo de 11.500 millóns de euros. Por lo tanto, falamos dun esforzo inversor que non debería ter comparación, en cambio situámonos en cantidades moi semellantes, non? Nós para 93, eles para 313. Os presupostos que se someterán á aprobación do Pleno o próximo día 22 reforzan tamén a súa aposta social, con máis do 14% do gasto destinado ao servizo de axuda no fogar, programas como do teleasistencia ou o impulso dun novo modelo de residencias públicas. Destaca tamén o apoio aos sectores produtivos, cun investimento de 30 millóns, dos que máis da metade irán destinados ao plan de emprego local. Estamos a falar de 33 millóns de euros, un 14% máis que o ano anterior, que significa que incrementemos preto do 6% o que inxectamos no servicio de teleasistencia que dá servizo a máis de 4.000 persoas que viven soas maiores de 65 anos na provincia da Coruña, que vai a permitir, ademais, a contratación de máis de 1.600 profesionais de todos os eidos, máis de 1.600 profesionais con estos 105 millóns de euros que vai inicialmente inxectar a Deputación nos concellos da provincia. E un terceiro pilar relevante como é o emprego. Sabedes que para nós é un pilar fundamental, haxa ou non haxa crise económica, entendemos que o emprego debe ser unha obsesión como base vital de todas as familias coruñesas e incrementamos significativamente
o plan de emprego local, falamos de 15 millóns de euros. Outro dato a destacar é o incremento no orzamento do Consorcio Provincial de Bombeiros para facer fronte ás melloras salariais e incremento da plantilla que veñen demandando os profesionais. Sabedes que estamos nunhas negociacións cos bombeiros da provincia a nivel galego e con máis fincapé estamos a facer dentro da Diputación Provincial da Coruña e vamos a facer un investimento de un 53% máis que rondará os 5.700.000 euros. A Administración Provincial incrementará tamén o próximo ano os fondos destinados a cultura e lingua, con máis de 13 millóns, así como o mantemento e mellora da rede provincial de estradas, con preto de 25 millóns para a área de vías e obras. En Pontevedra volveuse falar hoxe da nova ordenanza de residuos da cidade. Logo do visto bo no pleno, a norma quedou aprobada esta mañá en Comisión de Infraestructuras cos votos a favor do BNG e do PSDG e a negativa do Partido Popular. Está prevista que entre en vigor antes de que remate este ano. O concelleiro César Mosquera lembrou que en ningún dos casos a nova normativa se debe contemplar como unha suba, senón como unha reestructuración para que os que máis lixo xeren paguen máis. Pero podo aventurar que máis ou menos, como a metade dos que neste momento son suxeitos pasivos e dos que pagan polos residuos, vaille baixar e a outra metade, máis ou menos, pois, porque están xerando bastante máis do que están pagando, pois vaille subir. E tamén en Pontevedra, o PSDG presentará unha batería de enmendas aos orzamentos da Xunta pro vindeiro ano. Os socialistas cualifican as contas de raquíticas, asegurando que estrangulan a xeración de emprego e o desenvolvemento industrial da cidade. Entre as medidas propoñen a histórica demanda de crear un porto seco en Leborei ou unha partida específica para impulsar o desdobramento da estrada PO 542 na Ermida e a súa conexión co polígono do Campiño. Tamén propoñen a compra do antigo asilo de Loureiro Crespo para destinalo á construción da nova residencia universitaria. Sabemos os plans do PP que pasan por desmantelar o Hospital Provincial, por deixarnos e pechar definitivamente a un dos principais equipamentos sanitarios que ten a cidade, cousa que nós nos opoñemos. Queremos que o Hospital Provincial sega tendo usos sanitarios máis aló da entrada do novo en funcionamento do novo Hospital de Montecelo e, por tanto, pedimos que a residencia universitaria se ubique en un lugar infinitamente mellor dotado para ser residencia universitaria que o antigo asilo de Loureiro Crespo, neste momento pois sen uso de ningún tipo, e ademais cunha comunidade relixiosa que é a súa propietaria que ten manifestado a súa vontade de poder vendelo, non? A Pobra vai poñer en marcha varios talleres de arte floral de cara ao Nadal. Coñecemos os detalles despois da publicidade. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. A Centola volve reinar na lonxa do Grove. A apertura da veda veu marcada polos bons prezos, pero polas capturas escasas. Na primeira xornada chegaron ao porto máis de 2.800 kilos, cantidade inferior á do ano pasado. Pola contra, o kilo chegou a superar os 27 euros, case 2 euros máis que no último arranque. Ademais, coincidindo coa apertura da veda, comezaron as xornadas da Centola que organiza en Groves coa implicación de máis dunha vintena de restaurantes e hotéis. Como manda a tradición, na lonxa do Grove había este luns moita expectación para asistir á primeira poxa da campaña da Centola. A súa apertura foi discreta en canto a cantidades, pero boa en canto a prezos. Na primeira descarga chegaron a porto algo máis de 2.800 kilos de centola, menos que o ano pasado, destacando o tamaño dos machos. Do medio cento de embarcacións, moitas tiveron dificultades para chegar aos topes. Noutras tantas, a centola estaba delgada e foi de volta ao mar. Diz que aínda é moi cedo e que, ademais, o tempo non está acompañando. Mellor foi a cousa en canto a prezos. O kilo chegou a pagarse a 27,60 euros, 2 euros máis que o ano pasado. O resto de lotes foron chegando ata un mínimo de 12. Ademais, coincidindo coa apertura da veda, botaron a andar tamén as xornadas da Centola que organiza en Grove xunto a Confraría de Pescadores e a Confraría do Centolo Larpeiro. Este martes foi a presentación oficial deste evento en Santiago e tamén van organizar un acto en Madrid. As xornadas celebran a súa 22ª edición e vanse prolongar
durar ata o 8 de decembro, consolidadas como un polo de atracción de visitantes ao municipio fora de tempada alta. Na cita participan 14 restaurantes e 10 hotéis que ofrecerán menús especiais coa centola como protagonista. No programa hai tamén distintas demostracións culinarias, por exemplo, o día 20 no Obradoiro de Hostalería ou o 29 no Miradoiro da Lonxa da Confraría. Os actos da Confraría do Centolo Larpeiro van ter lugar na fin de semana do 23 e 24 e ademais haberá distintas propostas musicais. Seguimos con outros asuntos. Cambados prepara xa o seu 25N reivindicando ningún paso atrás na loita contra a violencia de xénero. Esta mañá a Concelleira de Igualdade presentou a programación organizada arredor dese día para a eliminación da violencia sobre a muller. A lectura do manifesto vai ter lugar o día 23 na Praza do Concello. Tamén haberá un punto violeta con información. O día 30 o Auditorio da Xuventude acollerá o espectáculo Lavandeira. Será as 8 do serán con entrada de balde. Pero unha parte moi importante deste 25N en Cambados ten como campo de acción os centros educativos. Ademais das actividades relacionadas coa saúde sexual e menstrual que arrancaron onte e que xa lles contamos aquí nas novas, tamén se vai organizar un xogo de escapismo para que sexa rapazada, seguindo uns indicios, os que detecten mostras de violencia machista nas relacións afectivas. Esta actividade está pensada para alumnado de secundaria. Vai ter lugar nos institutos Ramón Cabanillas e Francisco Asorei. Ese escape room vanlles deixando unha serie de pistas pola biblioteca de ambos institutos, tenen que detectar indicios, sinais de violencia de xénero e eles mismos van a denunciar ese caso, non? Que están que vai a salir de aí. E despois, xa chegado o 23 de novembro, que é cando vamos a ler a manifesto na Plaza do Concello. Neste manifesto intervirán rapazas, mozas de distintos clubes deportivos. Imos con outro apuntamento. Coa fin de mellorar a xestión dos residuos orgánicos nas parroquias, o Concello de Ribeira vai iniciar o reparto duns 300 composteiros entre a veciñanza que os solicite e que irá participar no programa de compostaxe. Esta acción está marcada no programa de Ribeira a Composta, que comezou a desenvolverse hai uns meses coa inclusión do modelo de compostaxe de fracción marrón dirixido a emprazamentos urbanos. Está previsto tamén levar a cabo unha charla informativa para que as persoas usuarias dos mesmos saiban como empregalos. Dende o Concello agardan que con esta acción permita reducir o volume total de residuos que se xeren, o que suporá un menor custo do servizo de recollida de lixo para a veciñanza. O Concello de Boiro vai poñer en marcha un programa de detección temperá da dislexia e o TDAH. A iniciativa, enmarcada no proxecto Enclave, desenvolverase en colaboración coa Universidade de Santiago e os centros educativos. Destacados expertos no eido educativo e psicopedagóxico da Universidade de Santiago de Compostela desenvolverán en Boiro un programa de detección temperada da dislexia e o TDAH. Traballarán ata finais de xaneiro en colaboración cos centros educativos do municipio co alumnado dos primeiros cursos de primaria para determinar as dificultades que xorden no eido da lectoescritura e atención. Tiene dos fases, una primera en donde vamos a trabajar con niños más pequeños en los cuales vamos directamente a buscar posibles precursores de lo que luego pueden ser las dificultades en lectoescritura o dificultades, básicamente a nivel atencional, ¿no? Niños que se distraen muy fácilmente, niños que son muy inquietos, muy hiperactivos, ¿no? Y en una segunda fase, sobre los niños que de ese primer cribado salgan, pues se llevará a cabo lo que sería la aplicación de una serie de pruebas, pero ya para ver si efectivamente tienen dislexia o tienen TDAH. Con esos resultados analizados, pues se va a proponer un informe global por grupos de edad, proponiendo a su vez pues unas orientaciones desde una perspectiva integral, es decir, para trabajar directamente con los niños, para trabajar los profesores, tutores con ellos y también para la familia.
A iniciativa enmárcase no proxecto Enclave que desenvolve o Concello anualmente en todos os centros educativos, implementando programas propostos pola propia comunidade educativa como a atención á saúde mental ou campañas de hixiene bucodental. O proxecto Enclave tan importante que está dotado de 60.000 euros que vamos a invertir nos centros educativos con diferentes accións. Esta é unha delas, e tan importante tamén como as outras que se van a desarrollar dentro deste proxecto Enclave. Vila García sumouse hoxe á campaña de doazón de voz coa que se pretende contribuir ao desenvolvemento da intelixencia artificial en galego. A cidade é un dos 16 municipios que participan nesta curiosa iniciativa promovida pola Secretaría Xeral da Lingua da Xunta no marco do proxecto Nós. Segundo explican os responsables deste proxecto, grazas a este traballo de recollida, lograrase que todo tipo de máquinas e dispositivos electrónicos poidan entender e falar a nosa lingua e que, polo tanto, todos nos poidamos empregar con total normalidade o galego en calquera ámbito tecnolóxico. Por exemplo, cando se lle dá unha orde ao GPS do coche ou se fala cun asistente de voz como Siri ou Alexa, se xeran subtítulos de contidos audiovisuais de forma automática ou se quere traducir un documento. Grazas a este proxecto, o dispositivo recoñecerá que se lle está falando en galego e proseguirá o seu diálogo co usuario tamén na nosa lingua. A xornada de doazón de voz tivo lugar na aula CEMIT de Matosiños, ata onde se achegaron veciños para ler textos. Tamén participaron o alcalde xunto coa concelleira de Cultura. Este proxecto Nós que o que pretende é aplicar ao uso algo tan importante como o uso de galego as novas tecnoloxías, a nova inteligencia artificial, para que nos entendamos, que todos podamos funcionar con esas novas aplicacións, con esas Alexas, con esas Siris, con eses coches que están falando cun mesmo, pois que podamos utilizar o noso idioma. É fundamental que cuidemos a nosa lingua, máis que nunca que todos tratemos de colaborar, aínda que cada un coa nosa entonación, cada un coa nosa maneira de expresarnos, pero, como decían, o mal galego é o que non se utiliza, así que aproveitemos e todos tratemos de axudar a este proxecto Nós. Máis asuntos, a Asociación Boirense de Empresarios vende dar a coñecer o nome dos galardoados nos Premios AVE 2024. Gastrolab Arousa, o espazo gastronómico que dirixe o cociñeiro Miguel Mosteiro, foi o que obtivo o recoñecemento na categoría de comercio, mentres que na categoría de mellor empresa, os socios da patronal boirense elixiron a firma JJ Chicolino. O galardón de honra recaeu neste 2024 en José Otero Ares, fundador en 1997 da empresa boirense Electrodomésticos Otero do grupo Cenor. Del destacaron a súa ampla e contrastada traxectoria empresarial á fronte dun dos comercios con máis tradición da localidade, ademais da súa contribución ao desenvolvemento económico da vila. A entrega destes premios terá lugar nunha gala que se vai celebrar o vindeiro día 22 deste mes na Pousada da Galiza Imaxinaria. Na Pobra, a Concellería de Participación Veciñal vai poñer en marcha varios obradoiros de arte floral de cara ao Nadal, despois da boa acollida que tiveron durante o pasado verán. Serán de balde e levaránse a cabo os martes e venres dende a vindeira semana ata mediados de decembro. Os martes no Centro Sociocultural da Angustia e os venres no do Vilariño, nos dous casos co mesmo horario, de 6 a 8 da tarde. As prazas para participar nestes talleres son limitadas, polo que se precisará de inscripción previa. As persoas interesadas poden mandar a súa solicitude a través do enderezo electrónico participacionveciñal@gmail.com. E por terceiro ano consecutivo, Outes volverá a poñer en marcha a súa ruta das tapas. Vaise desenvolver durante as últimas dúas fins de semana de novembro co obxectivo de dinamizar o sector hosteleiro. 8 locais participan na terceira edición de Outes de Tapas, que se desenvolverá a finais de novembro no municipio. 4 deles están no Freixo, 3 na Serra e outro na parroquia de Cando. A intención con este concurso é darlle un escaparate, poñer a disposición de todos os locais unha iniciativa para amosar o traballo que desenvolven do punto de vista gastronómico, ademais botando man de produtos locais, posto que unha das condicións é que se utilicen produtos locais, e facelo ademais nunha temporada que só de ser unha temporada, unha época
baixa, digamos, desde o punto de vista da demanda deste tipo de servicios de restauración, hostelería, co cal, ademais, creemos que a ganancia, se acaso, é dobre, non? Os clientes terán ocasión de valorar mediante un pasaporte os pinchos que ofrece cada un dos locais participantes. Este ano, ademais, temos un cambio na modalidade. Ata agora cubríase un boleto de calificación de cada unha das tapas que se tomara en cada establecemento. Este ano vamos a cambiar un pouquiño e, como son moitos estabelecementos que participan, facemos como un pequeno pasaporte no que cada usuario ten o seu pasaporte e vai sellando en cada un dos establecementos nos que vai probando a tapa e pode deixar despois na urna de calquera deles ese pasaporte cos sellos e así despois valorarase cales foron as tapas máis valoradas, mellor puntuadas. Ademais do premio a tapa gañadora de 150 euros, resultante do voto do público e un xurado de expertos, sortearase unha cea entre os clientes participantes. Pois así rematamos, xa sabe, máis información en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado, nova edición do programa Falemos. Como sempre, graciñas por estaren aí.